Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Imos que a información nesta xornada de luns, día 3 xa do mes de marzo, no que lles imos a falar hoxe na radio e na televisión municipal de Cerceda, pois imos a falarlles, por exemplo, do Antroido, porque mañán, martes, festivo, aquí no noso concello terá lugar o Antroido infantil e xuvenil na Polideportiva Municipal. Falaremos do que haberá tamén o próximo sábado. Falaremos do Día Internacional da Muller, que se celebra o sábado que ven, día 8, e recordaremos que actos vai haber organizados polo concello. Hoxe abría o plazo para anotarse a viaxe a Salou. Falaremos deso, como do envellecemento activo e, de novo, recordamos aos veciños de Encrobas que volve a ser zoa tampón no tema da polilla da pataca. Sabemos que medidas teñen que tomar. A Xunta tamén inclúe a Cerceda nas zonas de Galicia no que se vai limitar o abonado. Por parte do Concello presentarán alegacións. Falaremos de un seminario de defensa persoal que será este mes, da oficina móvil de retorno que tamén vai a estar aquí en Cerceda, de cursos Celga de galego, da ITV de Turismos que tamén estará en Cerceda a finais do vindeiro mes, e nos deportes imos a saber cales foron os resultados dos nosos equipos nesta fin de semana. Por último, o tempo para mañán, seguiremos con tempo revolto, pero en calquera caso alternancia de nubes claros sin precipitacións. Antes de comenzar a crónica da xornada, lembrarlles que, debido a que mañán é festivo local, o Punto Limpo vai a permanecer pechado. O Punto Limpo, que está no Acevedo en Cerceda, mañán, martes festivo, estará pechado. Agora si falamosles do Antroido, porque tamén mañán martes, día 4, vai a ser o Festival Infantil e Xuvenil de Antroido no pabellón municipal pola tarde. Dende as 4 ata as 8, a Polideportiva Municipal se vai a encher de, neste caso, nenos, nenas, familiares, disfrazados, con ganas de pasalo ben. Haberá hinchables, flocos de millo, talleres pintacaras, plataformas 360, fotos, etc. E tamén, como é tradicional, haberá chocolatada, que será a partir das 6:30 da tarde. Isto todo mañán, martes, día 4, festivo local, Festa Infantil e Xuvenil na Polideportiva Municipal de Cerceda, de 4 da tarde a 8. Insistimos, haberá todo tipo de diversión, entre eles hinchables, flocos de millo, tamén talleres para pintar a cara, plataformas 360 e talleres tamén de fotografía. Eso será mañán. E imos a falarlles tamén de que o sábado que ven, día 8, vai a ser o Antroido veciñal. Está organizado pola Asociación Cultural Lucerna e polos veciños de Cerceda, e que este pasado sábado tiveron xa a saída do Choqueiro, e a temática vai a ser Cercedas Ateneo Cultural Antroideo. Eso será, insistimos, o sábado día 8. E tamén o sábado que ven, día 8, vai a ser a degustación de orellas e rosquillas no local social do Moucho, degustación de produtos típicos do Antroido, acompañados ademais por unha nova sesión de sábados de baile que terá como temática tamén o baile de Antroido. Así que, para todas as edades, en todos os lugares, esta semana se celebra o Antroido en Cerceda. Tamén este próximo sábado, día 8 de marzo, 8M, é o Día Internacional da Muller, e o Concello de Cerceda, a través da Concellería de Benestar e de Cultura, organizan actividades. En concreto, este próximo sábado, día 8 de marzo, o Concello de Cerceda celebra o Día Internacional da Muller no Auditorio Municipal, a partir das 12 do mediodía, coa lectura do poemario Poemas Encerrados, da autora cercedense Isabel de la Iglesia. Despois, a lectura do Manifesto Feminista acompañado dun visionado dun vídeo sobre a muller emigrante de Cerceda, donde algunha veciña conta as súas experiencias nos países de acollida. Eso será o sábado día 8. E ca mesma temática, ca temática do Día da Muller, o día seguinte, este domingo, día 9, vai a ter lugar a representación teatral da obra da compañía Mala Sombra, Testosterona. Será ás 7 da tarde no Auditorio Municipal de Cerceda para público adulto. Nesta obra se trata da desigualdade laboral entre homes e mulleres.
A entrada será gratuita. Hoxe abriu o plazo para anotarse a viaxe a Salou. Hoxe luns, día 3, dende as 8 da mañán xa había xente anotándose para a excursión que vai a ser a Cataluña. Será, hoxe abriu o plazo para anotarse a esta viaxe que vai a ser dende o día 8 ao 12 de maio. A viaxe incluye a visita a Barcelona, o Parque Nacional do Delta do Ebro, a Tarragona, a Miravet ou a Reus. O precio é de 600 euros por persoa, que incluye pois todo, o autocar ao aeroporto, incluye o avión, a pensión completa en hotel, un cruceiro polo río Ebro, guías turísticas, 4 noites de hotel de 4 estrelas e entrada ao Parque Güell. Eso será a viaxe que terá lugar no mes de maio, do 8 ao 12 de maio, organizado polo Concello a Cataluña, Barcelona, Salou, Tarragona, Delta do Ebro, etc. Para anotarse hai que facelo na terceira planta do Concello, de xeito presencial, poden facelo aí polas mañáns, ou se queren tamén se poden anotar a través da páxina web do Concello, onde hai un formulario para elo. Mais temas, o Departamento de Benestar do Concello de Cerceda lembren que organiza unha actividade chamada envellecemento activo ou, se queren, tamén se lle chamaba en forma corpo e mente. Se está levando a cabo nos locais sociais de Rodís, da Silva de Queixas de Meirama, da Baixa ou en Cerceda, naqueles locais sociais donde había demanda. Unha actividade na que se realizan pois talleres de memoria para adestrar a memoria, pero tamén ximnasia de mantenimento básico para manter a mobilidade. Esta actividade é gratuita, así que se alguén quere sumarse a ela pode facelo ou ben anotándose no Concello, polas mañáns, na planta baixa do Concello, ou poden anotarse ali mismo no local social donde se está impartindo a actividade de envellecemento activo. Recordámosles a todos os veciños de Encrobas que esta parroquia do noso Concello volve a ser zona tampón no tema da polilla da pataca. A Xunta actualizou as zonas afectadas pola polilla da pataca e as que son tampón, que é no caso de Encrobas. É dicir, un concello no que non está afectada pola polilla, pero é limítrofe con outras parroquias, outros concellos que sí no seu día estiveron afectados. Por lo tanto, Encrobas vai a ser unha zona de contención. Mantense, por lo tanto, todas as medidas fitosanitarias establecidas anteriormente. Decídelle tamén que os datos de seguimento que fai a Xunta din que están a piques de erradicar xa a plaga desta polilla, pero de momento, ata que non pasen 2 anos dende o último avistamento, non se pode considerar erradicada. Na zona de Encrobas, na parroquia de Encrobas, teñen que os veciños comunicar á Xunta de Galicia, teñen que comunicar inmediatamente despois de sembrar, en todo caso antes do día 1 de abril, todas as parcelas cultivadas con pataca. Unha comunicación que realizarán utilizando, como xa fixeron estes últimos anos, un modelo de anexo que atoparán na oficina rural máis próxima ou tamén en calquera rexistro, en este caso administrativo, como pode ser a sede electrónica da Xunta de Galicia. Esta plaga, a plaga denominada polilla guatemalteca, xa se detectou en Galicia en agosto do ano 2015. Mais restriccións, a Xunta incluye a Cerceda en zonas nas que se vai a limitar o abonado. Medio Rural convocou a pasada semana representantes de varios concellos da provincia da Coruña, entre eles o alcalde de Cerceda, para informar que se vai a declarar zona vulnerable de nitratos, o que significa que se vai a limitar o abonado de purín en Cerceda e tamén noutros concellos da provincia. Todo elo responde a unha directiva moi antigua, desde 1990, que a Unión Europea puxo en orden e que agora está preto de entrar en vigor. Os representantes municipais explicóuselle a detección que se detectaron niveis altos de nitratos e que se sinalaron os concellos que están agora para limitar o uso dos nitratos. As aclaracións estas non foron suficientes
polo que determinados alcaldes, entre eles o alcalde de Cerceda, estudian xa presentar alegacións xa que non están de acordo con esta medida, porque ademais o Concello de Cerceda ten suficientes sitios, as granxas dos concellos teñen suficiente base territorial como para solver o abono que se usa de forma tradicional. O Concello de Cerceda vai acoller o sábado día 15 deste mes de marzo un dos seminarios intensivos de defensa persoal femenina que impulsa a Diputación da Coruña. Se dirixe a mulleres de entre 12 e 70 anos e se vai a celebrar pola mañán de 10 a 1 ese sábado, no sábado día 15, como dixemos, sábado día 15 de marzo na Polideportiva Municipal de Cerceda. O plazo para anotarse aínda está aberto ata o día 11 deste mes de marzo, é gratuito, está impartido pola Escola de Defensa Persoal e Policial HKF. Se trata dunha iniciativa gratuita, pero que conta con plazas limitadas, polo que se require a inscripción previa. Poden facela directamente na páxina web do Concello de Cerceda, na páxina web da Diputación directamente. O xoves a semana que ven, o xoves día 13 de marzo, vai a estar en Cerceda, no campo da Feira de Cerceda, a oficina móvil Retorno, a oficina móvil do Plan Retorno da Xunta de Galicia. Se trata de un punto de atención presencial coa finalidade de prestar un servicio de información e asesoramento para as persoas emigrantes retornadas a Galicia e as súas familias para responder a demandas e necesidades derivadas do retorno. Poden pedir cita no teléfono 900 102 380, que é un teléfono gratuito, 900 102 380, ou se queren a través da web www.emigracion.xunta.gal. Pero, en resumo, que sepa que o xoves, día 13 deste mes de marzo, estará no campo da Feira de Cerceda unha unidade móvil da oficina que a Xunta ten para axudar os retornados emigrantes. Por outra parte, se vostede quere realizar un curso CELGA de galego, a Mancomunidade de Ordes organiza un curso de 40 horas para presentarse ás probas do CELGA, do Certificado de Lingua Galega, ou as competencias claves en lingua galega. O curso CELGA comenzará o día 10 de marzo, é dicir, a vindeiro luns, e serían os luns e os mércores pola mañán de 10 a 12 ata o día 14 de maio. As competencias claves en lingua galega é un curso de 10 horas e serían os xoves pola mañán de 10 a 12, pero a partir do 3 de abril ata o 10 de maio. Poden inscribirse ata o próximo día 6 de marzo. Poden inscribirse ata que remate esta semana. Poden facelo no teléfono 981 680002 e aí tamén poderán solicitar información se teñen calquera dúbida. Por outra parte, a ITV de Turismos vai a estar en Cerceda. Aínda vai a ser no mes de abril, pero se alguén quere facer as súas previsións, que sepa que vai a poder pasar a ITV do seu turismo o día 30 de, en este caso, abril, e tamén os primeiros días de maio. Estarán na entrada do parque acuático no aparcamento superior. Nos deportes nos imos a segunda categoría Galicia, comenzando a repasar os resultados da fin de semana, donde o Queixas obtiña, en este caso, un bo resultado de empate a 0 tentos contra o Brexo Lema, un dos rivais directos tamén para loitar polo ascenso. Brexo Lema 0, Queixas 0. Foi un resultado dun partido máis que igualado e que se disputou o pasado venres ás 9 da noite no campo dos Pinares. Houbo algún expulsado, o partido foi intenso, pero o remate non houbo tantos e acababa con 0-0. Eso fai que na clasificación o Queixas sume un punto máis. Ademais, debido a que os seus rivais tamén, en este caso, non conseguiron a victoria, pois se mantén o Queixas segundo clasificado en ascenso directo de categoría, sumando puntos e xa enfocando o seguinte encontro para volver a sumar 3 puntos e ir sentando xa as bases do que vai a ser ou do que pode ser outro brillante ascenso por parte do equipo de Pablo.
Na terceira categoría Galicia, o Atlético Cercedense, que tamén loita polo ascenso, conseguiu outra vitoria máis, e xa son unhas cuantas consecutivas. Atlético Cercedense 4, Mesía 0. No descanso xa vencían por 1-0 e logo sentenciaban xa na segunda mitade. Os tantos de Chousa, de Grela e de Bruno para o Cercedense. O Visantoña derrotaba pois claramente o San Martiño. Visantoña 9, San Martiño 0, un San Martiño que apenas levou 10 xogadores para disputar ese encontro, non tiña efectivos nin cambios e tivo que sufrir unha dura derrota. E como xa dixemos, o pasado xoves xogaba, o pasada semana, pasado mércoles xogaba o Xuventude Laracha 1, Rodís 0. Na clasificación nesta categoría, decirlle que o Atlético Cercedense sigue inmerso na loita polo ascenso, a poucos puntos dos equipos que o anteceden, con 32 puntos, ten o Aranga a tan só un punto, Visantoña 2, e por atrás xa se está separando dos equipos que o persiguen. O Rodís pecha a clasificación e San Martiño está na mitade da mesma. Non se disputaba nesta fin de semana o fútbol base do Atlético Cercedense e si se disputaba nin o femenino, pero si se disputaba os veteranos, donde tiñamos na segunda división de veteranos un Narón Cerceda, que remataba con unha vitoria clara para o Narón. Narón 9, Cerceda de veteranos 1. Ese foi o resultado moi claro para o Narón. E na segunda B de veteranos tiñamos un derbi da parroquia de Rodís, un derbi do concello que foi intenso, en algún momento pois foi bastante disputado. Proba delo foi que o partido remataba con vitoria para o San Martiño por 2-1, San Martiño 2, Rodís de veteranos 1, cos tantos de Marco para o San Martiño e o tanto do Rodís acadado por Adrián, pero o encontro foi intenso e disputado. Houbo 15 tarxetas amarelas e 2 vermellas, así que non foi un partido calquera, foi un derbi disputado e intenso o que se xogou, lembren, esta fin de semana, o pasado sábado, no campo da Revolta en Queixas. Xa rematamos co tempo. Para mañán teremos unha xornada que teremos estamos nunha zona intermedia entre o anticiclón situado ao norte e as baixas presións do sur, porque teremos réximen de ventos de compoñente leste. Con esta situación, mañán agardamos ceos que alternarán nubes e claros e que as temperaturas experimentarán lixeiros ascensos. Os ventos soprarán frouxos de compoñente leste con intervalos de fortes no mar. Pois co tempo rematamos o informativo de hoxe. Mañán voltamos. Saúdos na radio de Marisol Rodríguez, na televisión de Manuel Eirís e na redacción e quen lles falou Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada, moi boas tardes. Adeus.